A Xunta avanza nas obras para a mellora da rede de saneamento da contorna do río Lameira ao seu paso por Marín. Unha actuación na que se investirán máis de 3 millóns de euros e que beneficiará a unha poboación potencial de case 10.000 persoas. Mellorar a calidade da vida dos cidadáns e para melloralo temos que actuar. E esas actuacións é un saneamento donde teñamos separadas, bueno, pois a parte de pluviais do que non son pluviais. Unha gran obra facendo pois esa corrección de acometidas, facendo esas separacións de pluviais, analizando o que é a zona e despois xa proxectando tamén o que é o futuro en sí. A previsión é que se remate a finais deste ano. Agora os traballos céntranse na renovación do colector xeral do Lameira, unha das pezas clave para o funcionamento de toda a rede municipal. Aquí cáptanse os caudais dunha importante parte do núcleo urbano e desemboca finalmente no bombeo do río. Tamén se trata de humanizar e, polo tanto, isto non pode ser un colector solo con outra serie de obras, sino que temos un río, os ríos son vida, a xente necesita disfrutar dos mesmos e facer esa senda aberta, peatonal, para que os veciños poidan disfrutar por enriba deses colectores que tamén lle darán pois ese servicio. As obras prevén tamén a construción dun novo depósito de retención que actuará como elemento regulador dos caudais de pluviais que chegan á estación depuradora de augas residuais municipal. Sei que son obras non exentas de dificultade e sei que son obras que ainda lles queda período de execución, pero en definitiva creo que estamos na boa senda, nunca mellor dito, creo que esta zona vai gañar moitísimo, medioambientalmente por suposto, desde o punto de vista de saneamento tamén, pero tamén desde o punto de vista deste espacio que se vai poñer en valor e que sin dúbida ao final pois creo que vai a ser importante. Esta é unha das dúas actuacións principais incluídas no proxecto que está a executar Augas de Galicia, co fin de mellorar o colector actual de 1.600 metros cadrados, dende a súa orixe na PO 313 ata a Ponte Zapal e retiralo do leito do río.